Benvidas e benvidos a esta conferencia, a COVID-19 e a educación, impartida por Ramón López Facal, no marco deste ciclo organizado pola Universidade de Santiago de Compostela e o Campus da Cidadanía, que comezou xa no mes de abril e que está a analizar desde distintas perspectivas os efectos da crise sanitaria e a súa repercusión en distintas áreas, como a política, dereito, literatura, economía, entre outras, e que se ocupa hoxe do panorama educativo. O meu nome é Alba Blanco, son mestra de Educación Primaria dun centro de titularidade pública e fun alumna do profesor López Facal no grado de Educación Primaria, a quen admiro profesional e persoalmente e co que compartín as experiencias académicas máis importantes da miña formación, como o acompañamento nos procesos de práctico ou a titorización do traballo fin de grao, algúns congresos aos que puiden asistir e que me transformaron na mestra que quería e que quero ser. O efecto COVID-19 ven de remover e traquetear unha educación que estaba xa tocada por diversas circunstancias e que acaba de deixar descolocado por múltiples razóns ao profesorado, ao alumnado e á sociedade. Non? É un dos momentos educativos de maior trascendencia que pon de manifesto a fenda digital, pero sobre todo a fenda social e que levan a educación pública a un momento no que temos que tomar conciencia de en que punto estamos e que camiño queremos que tome nos próximos meses e no futuro. Antes de presentar o ponente de hoxe, lembro-vos de forma breve o funcionamento da sesión. A conferencia terá unha duración aproximada de 20 minutos e ao remate poderedes facer preguntas a través da sección preguntas e respostas da aplicación. Pedímosvos, iso sí, que agarredes ao final da ponencia para formulalas, para evitar así preguntas que o mellor poden ser aclaradas despois. Ramón López Facal licenciouse en Historia Moderna e Contemporánea na Universidade Complutense de Madrid en 1975, ano que comezou a exercer como profesor de ensino secundario, simultaneando esta docencia coa universitaria como profesor asociado de Historia da USC e obtendo o título de doutor en Historia na mesma universidade. Desde 2010 é profesor titular de Didáctica das Ciencias Sociais, docente de materias de investigación e innovación e, bueno, impartiu máis de 40 cursos de formación permanente do profesorado en toda España e colabora internacionalmente con universidades como Brasil, Chile, Portugal, Argentina, entre outras. É un profesor que ten unha visión da educación moi conectada coa realidade dos centros escolares que pon sempre o foco na práctica e que ten unha grande sensibilidade por coñecer o que se está facendo a pé de aula e darlle valor no ensino universitario. Coordina o grupo de investigación RODA, que centra o seu campo de investigación no desenvolvemento de competencias e que promove unha educación integrada e interdisciplinaria e coordinou tamén la Red 14, Asociación de Grupos de Investigación a nivel estatal no ámbito das ciencias sociais, que conta con máis de 100 investigadores e investigadoras e doctores e doctoras de 16 universidades. Colaborou no Plan Nacional de I+D+I, Investigación, Desenvolvemento e Innovación e foi xestor da área de educación na Axencia Estatal de Investigación, desenvolvendo ao mesmo tempo a súa labor investigadora en diferentes proxectos. Participa na organización e dirección de congresos internacionais e é membro de distintos consellos de varias revistas especializadas, publicou tamén numerosos libros e artigos e desenvolveu importantes colaboracións en obras colectivas, sendo algúns dos seus títulos máis recentes Crise socioeconómica e educación, Ensinanza da historia e competencias educativas, Investigación e innovación en didáctica das ciencias sociais, Educación patrimonial, necesidades sentidas polo profesorado de infantil, primaria e secundaria ou estándares de aprendizaxe e avaliación do pensamento histórico incompatibles. Bueno, escoitalo falar e contaxiarse da súa paixón polo ensino e da súa confianza na capacidade das persoas para transformar o mundo. Como profesor e tamén como investigador, trata sempre de suplir as carencias do sistema co seu esforzo persoal, co seu tempo e cunha generosidade extraordinaria, poñendo no centro ao alumnado e trascendendo limitacións técnicas e de recursos para
para facer posible o imposible. Díxome unha vez que o éxito non é lograr os resultados que teñen outros, senón ser capaz de progresar desde o punto de partida. Imos coñecer entón cal é a súa visión sobre a crise que atravesamos e as súas reflexións sobre como progresar ou emerxer dunha situación como a que estamos vivindo. Bueno, é imposible citar aquí todos os proxectos nos que traballa Ramón López Facal, en todo caso é moito máis interesante escoitalo a él, así que cando queiras. Pois moitas grazas, Alba. Despois desta presentación creo que vou a defraudar bastante porque non creo que este a altura desas expectativas. Notase que temos un aprecio mutuo persoal como cando foste alumna miña e agora que sigue sendo unha excelente mestra dos grandes profesionais que hai en Galicia. Bueno, non me quero enredar máis porque temos o tempo bastante limitado e quería centrarme no tema que me convocaron e o que me resistín bastante, teño que decir, a expoñer, porque o tema da educación tratado como un todo excesivamente complexo, o sea, desde educación infantil ou a educación non formal que se fai nos museos, ou a formación profesional ou universitaria, son conxuntos disuntos, vaya, son realidades moi variadas, ainda que algúns problemas sean común. Non me enredo máis con isto por decir que non me vou ocupar de todos eses temas, nin vou dar ninguna solución máxica, porque ninguén a ten, en todas as cousas, senón que vou apuntar tres aspectos. Unhas son as limitacións que tuvo a educación debido aos recortes da última crise, as limitacións coas que partimos desta pandemia, desta situación excepcional, algúns efectos desta pandemia e rematar só con algúns apuntes sobre o que pode ser o futuro. Entón, empezo xa polo primeiro, por non perder máis tempo. Quería, en primeiro lugar, presentarvos uns datos que son do ano 2009, por aclarar unha cousa. O esforzo que se fixo en España desde os anos 80 hasta a última crise que comezou, a última crise económica dura, que comezou no ano 2008, foi excepcional. O sea, o sistema educativo español, herdado do franquismo, era unha catástrofe e fixose un esforzo excepcional en todos os sentidos. Pois unha gráfica pouco coñecida, porque normalmente a xente valora os medios moitas veces reproducen os resultados de PISA como se se tratase dunha competición deportiva a ver cantas décimas máis ten un país que outro. En cambio, este tipo de datos queda moi oculto. No ano 2009, España tiña, xunto con Finlandia, o sistema escolar máis equitativo ou menos discriminatorio de todos os países da OCDE. Non é mal dato. É dicir, a diferenza entre os alumnos procedentes ou de extracción sociocultural máis complexa ou máis difícil era moi pouco diferente, había moi pouca diferencia con aqueles que procedían de un sistema de medios socioeconómicos privilexiados. Isto empezou a desmoronarse a partir dese mesmo ano. O informe PISA do ano 2009 efectivamente corresponde a unha etapa anterior, a todo o que se viña facendo antes. E, de feito, os efectos dos recortes en España foron terribles con esa crise. A porcentaxe do PIB en educación desde o ano de 1998 non se volveu a recuperar nunca. Temos en este momento o máis baixo desde o ano 1998. Hai que recordar que os orzamentos xerais do Estado que condicionan os autonómicos, salvo no País Vasco e Navarra, pero vaya, condicionan os autonómicos, siguen estando froito de un recorte que foi os presupostos orzamentos de Montoro de hai xa 3 anos ou 4. O gasto público en educación no ano 2009 era casi un 6% máis baixo que o de 1998. O que se dedica o porcentaxe de PIB para primaria e secundaria é 4 décimas, que pode parecer moi pouco, pero é unha barbaridade de miles de millóns con respecto á media do OCDE. E non hai que entender que a OCDE son só os países ricos. Na OCDE non está só Alemania ou Suecia, na OCDE está Chile, ou está Hungría, ou está Bulgaria, ou está Rumanía, están países con menos riqueza por país que o caso de España. O que se dedica por estudante de término medio en total na media da Unión Europea é máis de 1.000 euros superior ao que se dedica en España, incluídos os centros privados e concertados. O sea, o gasto por alumno é inferior en máis de 1.000 euros.
Y esto se acentúa entre distintas comunidades autónomas, porque a diferencia entre Madrid, que das que menos dedica por alumno, e o País Vasco, aumenta hasta casi 3.000 euros, é unha diferenza do 63% por cada estudante matriculado. Bueno, o impacto da crise, non vou a pasar estas dúas diapositivas, que son simplemente para ver ese descenso de cada 100 euros que se gastaban no ano 2009, en este momento non se superan apenas os 90, o sea, un 10% menos no conxunto das comunidades españolas, e Galicia en todos os casos está por baixo. Estes recortes foron un pouco superiores en Galicia, é dicir, se destinan menos cartos. Ou, se o poñemos en relación co PIB, o conxunto de España con Galicia, é moi similar, pero sempre por debaixo. España estaba rozando o 5% do PIB de gasto de educación no ano 2009, está en este momento pois en torno ao 3,80, 3,85. Galicia, outra vez máis por debaixo. Isto ten repercusións evidentes. As repercusións algunhas que é o que se chama a fenda ou a diferenza territorial, que non é só social. En esta situación falouse moito da necesidade de que os centros adoptasen un ensino telemático ou non presencial. E para iso se fixo o quizáis as únicas axudas desenvolvidas rapidamente polas administracións foron compra de ordenadores para os alumnos. Pero hai un dato que é bastante claro, estes son datos oficiais, están sacados do Ministerio de Educación, da porcentaxe de centros que están conectados a internet por fibra óptica nas distintas comunidades españolas. O de Galicia é clamoroso. Únicamente o 10% dos centros en total, o total de centros, un pouco por debaixo os concertados e un pouco por riba os centros públicos, os centros privados, que chegan ao 20%, pero frente a unha media española superior ao 65%. A fenda tecnolóxica non é a máis grave, pero tamén reflicte a falta de investimento que se fixo neste campo durante esta etapa de crise anterior. Durante a crise, moitas comunidades sí fixeron un investimento en adaptar, en introducir a fibra óptica. Bueno, hai as razóns máis complexas, teñen que ver tamén ca dispersión da poboación de Galicia, pero a dispersión é relativa, porque a maior parte da poboación de Galicia está concentrado no eixe que vai desde Ferrol a Tui, o sea, no eixe atlántico. Sigamos. A crise previa a isto que fixo España en estes 10 anos foi incrementar a segregación. Esa equidade sorprendente na que se estaba situada España, según o informe PISA do ano 2009, pois foi aumentando de maneira que o alumnado de entornos máis difíciles, pois que se foi concentrando cada vez máis na escola pública, está en unha situación peor. O sistema español é un dos máis segregadores da Unión Europea, o que está en sexto lugar, dos 19 países. E é similar a de países como Bulgaria ou Eslovenia, según un estudio que fixeron uns colegas da Autónoma de Madrid. E Madrid é o segundo territorio de toda a OCDE, tomando España como un país federal, territorio por territorio, que é únicamente superado por un país que é unha catástrofe como modelo segregador que é Chile despois da ditadura de Pinochet, ou no caso español, ou no caso europeo, Hungría. Incluso os profesores Murillo e Martínez Garrido decían que para tratar de superar a segregación que existía en Madrid sería preciso que entre o 30 e o 40% do alumnado cambiase de centro para facelo máis homoxéneos e que tivesen acceso a oportunidades similares. As desigualdades en España son territoriais, o sea, non só se dan con respecto ao conxunto de Europa, sino dentro de España, pois entre uns territorios e outros, non? En Europa, o 81% de educación é pública, en España é o 68%. Isto é unha anomalía. É dicir, cando falamos desto, hai que pensar que os países aos que a maioría da xente quere parecerse, é dicir, os países ricos, como Alemania, ou como Suecia, ou como, en fin, Dinamarca, a porcentaxe de educación pública é moito maior que a media da Unión Europea, donde é inferior precisamente en países como Malta ou como España. No conxunto de España hai un 28% de centros concertados e un 3% de privado, pero eso aumenta. En Madrid, por exemplo, a diferencia é que o 33%, un tercio do alumnado vai a centros privados. Esa vos podedes imaginar que tipo de alumnado é o que vai a centros privados. Eso ten unha importancia negativa enorme porque significa que nos centros públicos cada vez queda alumnos con menor, digamos, capital cultural na súa familia, con menores apoios e, por lo tanto, os resultados se empobrecen progresivamente.
pero sorprendentemente, ou sorprendentemente non, para os que saben algo de educación, tamén se empobrecen os resultados dos colexios supostamente elitistas. Non hai máis que facer un seguimento que é moi interesante de o rendemento do alumnado que sae de colexios privados con notas excelentes e a mediocridade media do seu desempeño posterior nas carreiras universitarias. Bueno, Madrid e País Vasco, que teñen aparentemente unha situación similar con un pequeno sector público, pero teñen unha diferencia grande. No País Vasco realmente teñen un sector de centros concertados moi elevado, pero ten que ver cunha tradición diferente, pois incluídos e castolas, e outro tipo de centros, non, en cambio, o ensino privado é 0,8%, privado puro. En Galicia, a público ocupa un 70%, que está por riba da media española de conxunto, pero descendendo. Cada vez aumenta máis a concertada e en menor proporción a privada, que é un 3%. Pero claro, Galicia ten unha particularidade. Os centros privados concentranse nas cidades, como é ben sabido, e ten unha dispersión de poboación grande. Na maioría das vilas de Galicia non hai oferta de centros privados, e ni siquiera concertados, simplemente porque non hai demanda, non hai negocio, non hai persoas que podan pagalo. E, ademais, o gasto público en Galicia ten uns sobrecostes sorprendentes en algunhas cousas, como o transporte escolar. 120 millóns de euros anos que se imputan a gasto escolar, cando boa parte deles o que van é a manter empresas de transporte que sin ese gasto non se manterían. En todo caso, os orzamentos anuais en educación en Galicia son do 20,algo%, é a 9ª comunidade autónoma, estaría como no medio, pero no medio baixo da táboa en cuanto a cantidade de PIB destinado a educación. Os efectos destos, pois que España se convirte, sigue sendo o país con maior tasa de abandono escolar. Cerca do 20% dos mozos de entre 18 e 24 anos non continuaron estudios despois da secundaria. E fronte a unha idea extendida, eu creo que interesadamente extendida, de que o ensino universitario, o ensino superior non serve de nada porque total hai moito paro, os datos son moi contundentes. As persoas con nivel de estudos de bacharelato ou universitarios teñen uns ingresos medios superiores en máis do 50%, no 57%. Os que finalizaron, comparados cos que remataron toda a etapa secundaria, porque dentro dos alumnos que rematan a secundaria no segundo ciclo ou quedaron solo na primeira etapa, a diferencia salarial é do 24%. É dicir, efectivamente, abandono escolar temperá, o abandono escolar absoluto, ou non continuar os estudios máis longos, deixa xente en peor situación, en peores condicións sociais, económicas e laborais para o futuro. E isto se sigue acentuando. Imos a pasar a ver o que sucedeu, en certa medida, ou como incidiu o confinamento, a crise entre marzo e xullo do ano deste ano, en estes meses de confinamento. Tendo en conta que se vai a manter hasta setembro, evidentemente. Aquí non cambiou nada porque o curso xa rematou. Puse en xullo porque é cando rematou o curso. Bueno, de entrada, as orientacións do Ministerio da Consellería foron desconcertantes e moi confusas. Houve unhas orientacións, pasáronse bastante a pelota. O Ministerio de Educación fixo algunhas declaracións vagas, tampouco ten competencias. As competencias en educación son exclusivas dos gobernos autónomos e a Consellería, non só de Galicia, porque foi bastante xeral, pois pedían ao Ministerio de Educación que lles dixera o que tiñan que facer, o sea, non asumían as súas propias competencias. En segundo lugar, as transferiron a responsabilidade dos centros. Decían que os centros debían tomar as medidas que considerasen oportunas. Bueno, despois de outros, non entremos en detalles, algúns penosos, como decir que estarían, os centros había que pechar os seus alumnos, pero que o profesorado tiña que seguir acudindo, etc. En fin, os centros, en todo caso, non estaban preparados para funcionar a distancia. Sabemos, no caso de Galicia, que son o 10% dos centros teñen conexión con fibra óptica. Datos do ano 19. E non é de esperar que sexan moitos máis os que o teñen fora deso. Cando se fala de que casi todo o mundo está conectado, unha cousa é estar conectado a internet e outra cousa é estar conectado con calidade suficiente de maneira permanente. A maioría dos nosos alumnos e alumnas conéctase a internet con teléfono móvil, que non é o instrumento máis adecuado para un traballo educativo continuado.
Pode ser para consultas puntuais, pode ser, pero non para manter unha, digamos, xornada laboral ou xornada docente ou discente con ese instrumento. Con este confinamento a escola perdeu aínda máis a súa función compensatoria, porque quen quedou máis ao marxe de todas as posibles actividades que se foron desenvolvendo foron o alumnado máis vulnerable. Non? Moitas das familias, as familias máis vulnerables, non lle podían proporcionar condicións adecuadas a aprendizaxe. Vou contar unha anécdota moi rápida. Eu teño un colega de outra comunidade autónoma con nenos en primaria que están en un centro que lle dan educación bilingüe e ele estuvo un día lendo os exercicios que lle mandaban de ciencias naturais, que era sobre forza, a forza da gravedade, estaban en inglés. E eu pregunteime cuántos pais serían capaces de entender o enunciado da pregunta. E, en segundo lugar, de entender que o que querían explicar con forza da gravedade. Eu teño dudas de que fosen moitos, incluso con certo nivel educativo. Aprender, que se aprendeu no confinamento? Hai poucos estudos feitos. O único que eu coñezo dos que anduve buscando foi unha investigación feita pola Fundación Atlántida Educación do mes de suño, publicada no mes de suño, a partir dunha enquisa a casi 6.000 familias, casi 4.000 docentes de toda España, e indica que o 30% do alumnado non puido seguir educación a distancia. É casi unha terceira parte que non puido seguir. O 25% das familias dixo que tiña moitas dificultades para a cuarta parte para axudar os seus fillos. E o 30% do profesorado manifesta que esa enquisa que tiña dificultades co uso da tecnoloxía, que non tiñan competencia suficiente para utilizar a tecnoloxía que necesitaban. E, malia todo eso, pois a valoración foi positiva, digamos, hai unha certa empatía, as familias, máis das 3/4 partes, valoran que as tarefas que lle propuseron foron adecuadas, os docentes valoran en unha porcentaxe bastante menor o apoio que tiveron das familias, e as familias valoran a empatía e a motivación dos docentes. Os docentes foron, eu creo que, injustamente tratados e por algúns, non só pola administración por falta de resposta, senón incluso directamente. Non quero citar máis que un presidente dunha comunidade que dixo que o profesorado quería pechar os centros porque o que quería era vacacións. O sea, e a ese nivel de estupidez non se pode, o sea, como pode estar motivado un profesorado que está dedicado en corpo e alma a tratar de solucionar un problema con estes incentivos oficiais? Todo isto, bueno, incrementou, parece obvio que o confinamento incrementou esa fenda cultural e impacto social que xa tiña como resultado da crise que herdamos a educación. O apoio familiar que se lle pode dar aos nenos ou que se lle dá aos nenos na práctica, como é ben sabido, e iso está ben estudiado, é femenino, son as nais. O 48% das nais, ou sea, case a mitad das nais con estudios universitarios, apoiaron as aprendizaxes dos seus fillos de secundaria. Este é un estudio feito sobre a secundaria por unha colega da Universidade Autónoma de Barcelona. Solo non chega nin a mitad. A outra metade, pois, di que os seus fillos non o precisaban. Quero dicir que, incluso con xente con unha formación cultural, pois non se lle prestou, non pudo prestarlle ou non se sentiu capacitado ou motivado para prestarlle axuda na aprendizaxe aos fillos. Claro, nas familias en estudos universitarios, pois o 38% das nais acompañaron as aprendizaxes, o que é moi meritorio, pero o 25% delas, a cuarta parte, din que carecían de coñecementos para poder darlles a menor axuda. O ensino telemático, o ensino a distancia é unha realidade bastante complexa e fronte á idea de que pode suplir a educación presencial, non o pode suplir, como moito pode paliar ou pode colaborar ou pode contribuir. O único estudio que existe que eu coñeza de aprendizaxe de como incidiu a etapa de confinamento nun ensino telemático fíxose sobre o ensino das matemáticas nos Estados Unidos. Hai uns programas informáticos moi utilizados ali que avaliaron os resultados dos seus alumnos e viron que había un notable descenso. Alumnos que xa estaban traballando con eses programas, que non é que escolleran novo. É de supoñer que no caso dos nosos estudantes aquí que non estaban afeitos a traballar desta maneira, a incidencia, desde logo, non foi menor, foi maior. En fin, que co confinamento hai un deteriorase o sistema educativo, é moi probable o abandono escolar,
o abandono escolar que xa é alto probablemente se incremente e ten certa explicación, quer dizer, hai moi pouca motivación para un alumnado que ademais vai a ter un déficit educativo profundo. Claro, cando un alumno de secundaria, un chaval, uns adolescentes de 14 anos ou 15 anos no mes de abril saben porque é público que van a ser avaliados con casi toda probabilidade de maneira satisfactoria, perde desde logo incentivos para traballar e esforzarse. E isto o profesorado se o detectou. Pasa menos nos primeiros anos de educación e pasa algo máis nos niveles superiores. Bueno, é sabido que ese abandono escolar crea un déficit estrutural, un deterioro das aprendizaxes, que ademais temos outro peligro, que se nos aveciña unha crise económica brutal, a maior que temos coñecido como xeración, que probablemente se lle volvan a aplicar as mesmas receitas aplicadas anteriores, pero a lo bestia. O sea, hai unha frase moi famosa dun estudio da ONU, da UNESCO, que decía que $1 máis o servizo da deuda é $1 menos a educación. Isto respecto á crise anterior. Claro, eu ainda esta mañá sentindo a uns tertulianos destos en unha, a receta que decían era que había que aplicar estas recetas porque era inevitable volver a recortar nos servizos públicos porque era onde podía recortarse mellor. Non sei falando de outros recortes, pero en fin, as cousas son como son. Claro, neste período de confinamento perdeuse calidade e temos un profesorado enormemente estresado, con moito máis traballo, con menos salario comparativamente que cando empezaron, e hai unha ameaza certa de perda de capital humano. O sea, coñezo bastante xente, desafortunadamente, e moi bons profesionais de infantil, de primaria e de secundaria que van solicitar a xubilación. Neste ano se pode ou tan pronto como podan. Onte tuve acceso a unha carta que lle mandou un profesor de secundaria a conselleira de Educación, que é bastante longa, explicando a súa situación, e só vos quero ler un par de frases. Sentíme abandonado polas autoridades educativas fronte a aquelas voces que me perderon definitivamente o respeto profesional. Sentíme desprotegido polas autoridades educativas fronte a aquelas voces que afirman que estiven de vacacións durante este período de docencia non presencial. Pódolle asegurar que me sentín desamparado, o que, por desgraza, non é a primeira vez que me pasa. Desamparo é, sen dúbida, a palabra que define o meu estado persoal e profesional. Isto, bueno, é unha carta, é un individuo, pero representa un sentir bastante máis amplio. E o máis grave para mí é que son, de algúns dos que coñezo, son os mellores profesionais que coñezo en activo. Xente que leva moitos anos dedicando o seu tempo libre, as fins de semana, a traballar e preparar materiais para os seus alumnos, que teñen proxectos de centro, que se levan descornando, que teñen publicacións, e son os que abandonan. Entón, claro, a perda de capital humano para a educación pode ser demoledor. E, por outra banda, as familias tamén están estresados e agotados. O traballo que tuveron que facer, hai nais que decían, eu non son mestra, eu son unha nai, eu quero ter o meu fillo e tratalo como un fillo, pero non da educación, porque deso non sei. E por riba desapareceron, por unha banda desapareceron toda a serie de recursos intermedios, como os que proporcionaban os concellos, algunhas ONGs, non hai os museos que tiñan programas educativos, distintas institucións, hai menos recursos e menos vontade de acudir aos recursos, estamos demasiado cansos para dedicarlle máis esforzos. E que nos vai a pagar é o sistema educativo e as futuras xeracións nese descenso da calidade. Hai un problema, ademais, engadido, que esas circunstancias están, algunhas empresas, a expectativa do grande negocio que se lles abre que a educación non presencial, como alternativa. Hai un montón de empresas, de programas que están ofrecendo paquetes educativos. E, ademais, moita xente recorriu a eles en este confinamento, como é lóxico, os que son gratuitos, fundamentalmente, bueno, por citar un nome, a Google ten unha excelente plataforma ao servizo de educación gratuita. Ten algún pequeno problema ético que ten que ver con que Google vive de negociar cos datos dos seus usuarios. E, de feito, ten unha investigación aberta por unha fiscalía nos Estados Unidos. Aquí ainda non. Pero, claro, fiar que o futuro de educación pasa por algunhas empresas
que o seu objetivo non é un objetivo económico, pois, en fin, é unha mala aposta. Pasamos xa para ir rematando, o que pasa despois desto, pois hai que superar esa emerxencia. E quería ver, que decía a ministra Celaá, que abrir un colexio é infinitamente máis complexo que abrir un comercio. Por suposto que sí, pero tamén é infinitamente máis importante. En este país o goberno abriu unha partida de 2.000 millóns de financiamento para paliar os efectos do COVID nas comunidades autónomas, destinado a comunidades autónomas. Non vou discutir a cifra, que todo o mundo di que é insuficiente, pero só quero mencionar que a axuda para a industria da automoción é de 3.700 millóns de euros, é dicir, 1.700 millóns máis. Hai unha serie de eufemismos que se están utilizando para ese eufemismo que é a nova normalidade, como decir que en cada centro ten que crearse un equipo COVID. Un equipo COVID? Que é un equipo COVID? Parece que é un equipo sanitario. E non hai ninguna enfermeira en ningún centro sanitario, que é unha das reclamacións que fan os colexios de enfermeiras. Quere dicir que os docentes, ademais, terán que asumir tarefas sanitarias. Falase outra vez máis de autonomía de centro. E que é a autonomía de centro se non lles transfiren recursos nin medios? É simplemente transferir as responsabilidades, non os medios. Falase de crear grupos que sean unha das burbullas escolares. Que é unha burbulla escolar? Non é nada, é o ciclo escolar co mesmo número de alumnos. Falase de que os centros deben ser flexibles, aínda que é recomendable que os alumnos mantellan unha distancia, primeiro de 2 metros, despois 1,5 metros, agora xa basta con 1 e agora din que aquela que cada centro poda dispoñer. Falase de teledocencia, que ven ser, como ven sabe a maioría do profesorado, duplicar o traballo do profesorado, ou de ensino presencial adaptado, que non é máis que esa docencia telemática. E educación e socialización. Educación non se pode solventar únicamente con medios tecnolóxicos. Habería que identificar, en primeiro lugar, as necesidades do alumnado máis vulnerable e tratar de revertir esa segregación. E para iso, as medidas pasarían por coordinar os centros educativos cos servizos sociais das administracións, porque os problemas son darlles axudas personalizadas que pasan polas alimentarias, as sanitarias e tamén as educativas e tecnolóxicas, pero non só. Se non están solventadas as primeiras, é moi difícil manter un nivel educativo de aprendizaxe adecuado. Hai que identificar as necesidades de apoio escolares e un plan de obras, un plan de investimento en centros que non existe. Existe para o sector turístico, existe para a automoción, non existe para os centros. A educación ten que convertirse nunha prioridade real. O sea, digamos, nos discursos públicos, a educación todo o mundo ve que é moi importante, pero o primeiro que se recorta é para o único que non hai un orzamento establecido. A educación debe ser claro que a súa finalidade non é que a xente aprobe as probas de selectividade, é promover no país a cohesión social, é promover unha sociedade sustentable no que a xente poda vivir mellor, e para iso hai que manter un nivel de ensino aceptable, mellorable constantemente. Se necesita ese plan plurianual de investimentos, un informe de IGASES, a ONG dedicada á atención á infancia en Galicia, pídelle nos programas electorais dos partidos que se presentan as eleccións en Galicia que se comprometan a incrementar un 5% anual as medidas de equidade. Non está no programa de ningún deles. Habería que reformar todo aquilo que non funciona, os currículos, habería que crear a verdadeira autonomía dos centros que se basea en dar estabilidade aos equipos docentes que asuman proxectos educativos e non outra cousa, non evitar as avaliacións externas, pero as avaliacións teñen que ver cos resultados en equidade e integración, non que as notas que teñen os alumnos, e fomentar accións educativas que están validadas na práctica e das que non estendo. Non quero pasar máis do tempo, así que corto aquí, e moitas grazas pola vosa atención e quedo a vosa disposición para as preguntas que queirades. Moitas grazas, Ramón, por apuntar cuestións que son clave para facer unha análise completa, non, do momento educativo que estamos atravesando. Comezamos entón a quenda de preguntas, xa podedes escribir as vosas a través de preguntas e respostas, e, bueno, comezo eu facendo a primeira. Precisamos as tecnoloxías de información e a comunicación nun momento como este, ademais, permitíronos de algunha forma rematar o curso, pero na rúa, por outro lado, estás a vivir unha contradición curiosa que creo que é interesante, que por un lado as grandes personalidades do mundo digital e as redes sociais en Estados Unidos levan os seus fillos a escolas libres de tecnoloxías, en pantallas, e por outro lado, tampouco ten sentido
negar as vantaxes que nos ofrecen as ferramentas digitais para aprender dunha forma democrática e colaborativa. Como podemos entender este debate e interpretalo en relación co ensino infantil, primaria e secundaria e mesmo na universidade? Bueno, moitas grazas, Alba. Mira, non é fácil, non? E ademais, a resposta máis clara que debería dar é non o sei, e pasar a outra. Pero é evidente que non vai a satisfacer a resposta. Entón, eu creo que a educación tecnolóxica, a familiaridade, a competencia con ferramentas informáticas e con instrumentos de comunicación é imprescindible. E que hai, e ademais, imprescindible e inevitable. O que pasa é que non son máis que unha ferramenta, eso non é educación, é unha ferramenta que pode utilizarse para a educación e debe utilizarse en educación, pero a educación é socialización, o sea, non se educa, eu que leín cando era neno os libros de Tarzán, de as versións aquelas que aprendí a ler solo na selva cun libro, pareceume fascinante, vaya, pois non se aprende a ler solo nin cun libro nin cunha tablet, o sea, se aprende en discutindo, se aprende compartindo. E só cando se comparte con outros, incluso que se utilizan esas ferramentas, é posible facelo. Eu creo que por aí deberían ir as medidas. O sea, hai que utilizar algúns instrumentos, pero sempre que sean para compartir cos demais, discutir cos demais e construir coñecementos conxuntamente. Se non hai diálogo, se non hai comunicación, non hai aprendizaxe. Entón, un anónimo, que a resposta non sei que xente que foi... Sí, vamos a ver, a resposta das administracións cada vez que hai un problema é comprar aparatos, é comprar, digamos, é o máis fácil. Dice, como hai unha fenda digital, compremos ordenadores, despois os ordenadores non, o sea, bueno, é un desastre. Eu vivín a primeira era de implantación de recursos informáticos nas aulas e a miña desesperación é que non era un profesor de ciencias sociais, senón que era un apoio de técnico informático, que se me colgou, que isto non me funciona, e perdía a hora inteira solo iso. E resultaba imposible facer algo máis. Entón, creo que está ben que existan apoios informáticos, pero tecnolóxicos, por suposto, son imprescindibles, pero eu creo que se necesita algo máis que eso, que se necesita pois o apoio, por exemplo, en recursos e en profesores, en facer tutorías, en que as aulas estean compartidas por dous profesores ao mesmo tempo, e máis nesta situación. Xavier Blanco me pregunta como máis importante que precisa ser mudado na formación do profesorado. Prácticas remuneradas. Sí, eu creo que as prácticas remuneradas son importantes. Non sei se se pode empezar por aí, porque hai cousas que incluso antes de que se sean remuneradas que deberían ser importantes. A formación do profesorado é pois moi parecida a que foi nos séculos pasados. E digo séculos porque quero incluir dous, non un. É algo que debe cambiar un profesor. Eu, cando un alumno se examina dunha materia, eu non sei se ten competencia para ser profesor ou non, porque eso só podo ver cando o vexo nunha aula e vexo que os alumnos aprenden. A competencia profesional só se pode valorar na práctica, non con exames. Por lo tanto, igual que a formación dos médicos desde hai casi 50 anos se acaba de realizar e de avaliar no período de prácticas en hospitales, a do profesorado ten que facerse en centros. Claro que se van a centros e asumen un traballo, o traballo debe ser remunerado como calquera outra práctica de formación profesional. Pregunta Sara, unha boa parte do persoal vai xubilarse. Pois mira, eu creo que aí hai un problema, o sea, vamos a ver, a taxa de reposición está por ver como fan. En Cataluña acaban de anunciar que van a contratar a 5.000 profesores novos para o curso que ven. Non sei en que condicións, probablemente en situación moi precaria. En Andalucía ainda non anunciaron a contratación de ningún profesor, pero anunciaron a contratación de 4.400 visitantes de playas. Deben ter máis urxencia para eso, pero non hai contratación de profesorado. Aquí as xubilacións eu creo que van a ter dous tipos de efectos. Efectivamente, que o profesorado que se está incorporando está en situacións máis precarias, de inestabilidade, como interinos, que ten,
vamos a ver, ten moitos máis problemas a interinidade que simplemente lles paguen mal. Que unha persoa ten que estar en un centro, en un proxecto estable, que non pode empezar a traballar unha cousa e o ano seguinte vir outro que ten que poñerse o día do que se está facendo. E iso é moi grave, non lle dar estabilidade por aí. A estabilidade, os centros, aquí os políticos de todos os países foron a Finlandia a peregrinar como se fora Fátima, a ver como funcionaba aquilo. Podían aprender que ali a autonomía que teñen os centros implica a autonomía de ter un proxecto escolar con un profesorado estable. E iso é unha das claves para que podan mantelo durante varios anos. Entón, creo que por aí, pois, o coste, eu me temo que en educación o temos moi mal, porque non hai, xa digo, en educación se destinan 2.000 euros en este momento, que son insuficientes para todas as comunidades, e para automoción 3.700 millóns, que é moi importante a automoción, non o dudo, pero parece que o de educación queda máis que escaso. Non, me temo peor. Xavier pregunta como colectivizar o proceso de cambio, como ir todos a unha. Bueno, isto, pois, outra vez máis, tamén debe funcionar as redes, o traballo en rede fundamental a todos os niveis, en investigación, en educación, e na educación o máis. Eu conozo unha experiencia, boa experiencia, que é do Instituto do Milladoiro, que asumiron que crearon unha rede na que participan desde o centro de saúde, as asociacións de veciños, as asociacións culturais, todos os centros escolares, o Concello, o xefe da Guardia Civil, porque tratan problemas que afectan ao conxunto de educación, que son sociales. E esa rede, aí é onde se pode, digamos, establecer esa colaboración entre familias, a sociedade civil. A educación non é só cousa, tampouco se pode transferir a responsabilidade de que un neno ou unha nena aprenda a unha mestra e a unha nai. Porque toda a sociedade necesitamos que esas nenas aprendan. Entón, non é só responsabilidade das nais ou dos mestros. E esa rede hai que creala. Esas redes, e ademais, eu teño que dicir que a rede do Milladoiro, que funcionou a base de moito esforzo do seu equipo, pois os apoios da administración foron, por decirlo máis suavemente, moi limitados. Entón, por aí creo que poderían ir. Sí, esos datos de que o 30%, preguntas ahora que por qué, que nos datos que puse, venía que o 30% do alumnado de España, e aquí serán 3.900 alumnos, quero recordar, e algunhas tantas familias, unha cousa parecida ou algo máis, que o 30% do alumnado non pudo seguir o ensino telemático. Que pasa con eles? Que quedaron descolgados de todo. Quer dizer, que teñen unha fenda, que son alumnos, que hai unha mala concepción de que a educación é un proceso que se inicia cando un nace e espero que remate para a maioría cando un morre, que é de toda a vida. Non hai vacacións para a intelixencia, ou se dedica, hai algún tipo de actividades, de destrezas que se desenvolven de maneira progresiva, ou senón non é que non se avance, é que se vai para atrás. Quer un alumno que está desconectado desde o mes de marzo de 2020 hasta o mes de setembro, no mellor dos casos, vai ter enormes dificultades para ter hábitos de estudio. Xa non digo para outras cousas. Entón, iso é terrible, iso é un problema que hai, e unha terceira parte, non? Tamén me pregunta aquí Víctor que as fontes de comunicación, que as familias están moi deterioradas, e tanto. O sea, claro, aquí hubo as únicos que asumiron as súas responsabilidades foron profesorado, non todo, que de todo hai na viña del Señor, por suposto, pero moitas profesoras, moitas mestras e moitos profesores de primaria, infantil, secundaria, asumiron un sobreesforzo con un sobrecoste persoal moi elevado en moitas familias, non todas tampouco. E dir, esos sectores están estresados. As familias, que decía, as familias están estresadas de ter, decir, algunha nai que me decía, eu non sou mestra do meu fillo, sou a súa nai, que os mestres se encarguen dese traballo, porque les chegaban máis deberes e que me piden un montón de cousas. Debían tamén, quer dicir, que eu entendo ese sobreesforzo que se lle pedía, pero non entendendo que é o que estaba facendo un profesor a costa do seu tempo, do seu traballo. Entón, efectivamente, en esa relación deterioráronse as relacións que son difíciles de recuperar, porque parece que os profesores están non para axudar, senón para molar as familias, e as familias pois sufren unha sobrepresión que, ademais de
ter, son mulleres, o traballo doméstico, o teletraballo do seu traballo, o paro, as circunstancias familiares, ademais teñen que asumir aspectos educativos. A única maneira sería un investimento en educación, e eu digo sobre todo a través de asuntos sociais, o sea, a conexión entre a educación e os servicios sociais das administracións, dos concellos que son os máis próximos e máis. Alba di que nos anos que leva dando clase, di que o fundamental para a aprendizaxe é a boa comunicación cas familias. Efectivamente, é fundamental. O que pasa é que cando hai unha situación que eu creo que non está suficientemente avaliada, empeza a haber estudios de impacto psicolóxico e demais, como esta, en que a xente sufriu moito, e pensade na xente que perdeu a persoas que morreron moitos miles de persoas, pero ni siquiera eso, que perderon traballo, que teñen amenaza de perdelo, que teñen unha situación tan de incerteza, esa sobrepresión, pois estopa. Quer dizer, é moi difícil manter unha relación cordial, amable e agradable como cando as cousas van ben, e as cousas non van ben, van mal. Por eso digo que se necesita ademais apoio externo, o sea, non hai outra maneira, creo. A educación online chega para quedar, ou é un complemento ou é algo pasaxeiro. Non, eu creo que non é algo pasaxeiro. Eu creo que a educación telemática chega para quedar, pero non chega como único elemento para quedar. Eu non creo, o sea, me parece que a educación que es esa solo telemática é de escasísima calidade. Mira, en Australia, que hai granxas ailladas a centenares de kilómetros do centro escolar máis próximo e que teñen moita experiencia en educación a distancia, por radio, despois por televisión, por medios audiovisuais ahora, de todas formas os alumnos son socializados en reunións periódicamente, os trasladan. Non se pode estudiar se non é colectivizando o coñecemento, discutindo e compartindo. Por iso creo que sí vai ser un apoio, pero non a solución. Como atender a diversidade? Pois con recursos. O sea, como atender a diversidade? A diversidade como concepto mesmo entraña, pois implica que cada caso é un mundo, é distinto. Atendemos a diversidade dependendo como sexa. Claro, como se atende a diversidade? Pois normalmente con moitas dificultades e con un voluntarismo grande, porque non se contan con apoios. Por exemplo, os equipos de orientación nos centros é unha caricatura, son 2 persoas no mellor dos casos. Eu recordo unha vez, cando era profesor de secundaria, que fun durante 35 anos, que non son poucos, recordo que unha vez chegou un alumno chinés no mes de abril a clase e falaba chinés. Non falaba inglés, non falaba nada. O sea, non sei se falaba algunha outra cousa distinta de chinés. E eu comprei un dicionario chinés e inglés. E nos intentábamos entender, eu miraba a palabra en inglés e señalaba os simbolitos en chinés, e eu me contestaba. Eu estaba atendendo a diversidade en unha circunstancia que era, ou lle facía caso chinés, para chegar a ter algún tipo de contacto, ou atendía o resto dos alumnos, porque ninguén me viu a botar unha man en aquel aula e as condicións siguen iguais. Entón, atender a diversidade é cuestión de recursos, materiais e humanos. A concepción sobre evaluación en tempos de pandemia, unha catástrofe. Ese é outro tema complexo. É dicir, vamos a ver, a avaliación non é fiable o que se fixo. As avaliacións nunca houve tantos aprobados en todo, que non é malo, é dicir, España tiña unha porcentaxe de suspensos enorme. O problema é que implican. Volvo a decir, cando un alumno sabe en o mes de marzo ou abril que vai a ser aprobado, un chaval de 14 anos preferirá xogar ao fútbol que poñerse a traballar. Dice, non ten outro incentivo. Entón, e é normal, dice, esa parte da avaliación eu creo que funcionou mal. Hai outra parte, que a avaliación está, claro, a avaliación que é doado de facer, é a avaliación telemática, é así, un cuestionario que se cubre online, pero a avaliación que implica ser capaz de como se mellora unha argumentación e unha discusión, esa é imposible de facela por medios telemáticos, nin por videoconferencia, nin por Teams, vaya, o sea, non é posible, o sea, é presencialmente. Entón, a avaliación en tempo de pandemia foi o limitada que había, se fose unha excepción, pois non quedaba máis remedio, o problema é que creen que ese é o futuro, e iso non pode ser o futuro. Pregunta o meu tocayo Ramón, se a baixada das ratios cada vez queda máis en papel mollado. Pois parece que é así. O sea, de entrada dixeron que o grupo ideal debería ser de 15 alumnos, despois que, bueno, que podía aumentar a 20,
a 25, en este momento din que 25 en primaria e infantil e primaria e 30 en secundaria, que teóricamente é o que hai legalmente, e agora se di que os centros teñen flexibilidade en función dos espazos que teñen, ou sea, os que entren. Así que tampouco eso é, porque outra vez máis, claro, que significa eso? Que os 2.000 millóns de financiamento non chegarían probablemente para unha comunidade autónoma. Serían necesarios moito máis recursos, fundamentalmente en profesorado. Imaginai, que pasa se se contase un alumno en un centro que vai abrir en setembro? Todos van a ser que entrar en cuarentena todos os seus compañeiros, o seu profesor. E o profesor que pasa estaba en esa burbulla que non se reunía en claustro co resto ou tamén teñen que confinarse o resto. E as familias, o sea, isto é un sinfín. Entón, non hai solución para todo, pero creo que a medida máis evidente é que grupos relativamente reducidos e, polo tanto, máis profesores. Non hai outra cosa. Pero máis profesores significa, como mínimo, duplicar o número dos que hai. Que a ver, aí, non sei, están no paro. Xavier pregunta como é posible que non exista xa un plan para evitar que as mulleres abandonen o emprego remunerado. Pois tamén, pois non é mala pregunta. Como é posible que non exista un plan para evitar que as mulleres abandonen o emprego remunerado para atender os fillos? Bueno, pois as políticas de igualdade, pois parece que en España non están tan mal como en algúns países de Asia ou África, pero desde logo non están de maneira excelente. O camiño por percorrer é enorme. O sea, eso é unha, eu creo que non hai medidas inmediatas ni a corto plazo. Eso pasa tamén por educación. O sea, a educación de que os varóns saiban que é seu traballo o exactamente igual compartir todas as... E eso non se aprende telemáticamente. Eso se aprende na práctica, e vendo exemplos na práctica, asumindo os traballos de maneira igualitaria. E eso só se fai con socialización, non con test online. Entón, a educación a longo plazo. Mirade, o que máis efecto fixo para incrementar o nivel educativo de países do terceiro mundo, e está aí en estudio da UNESCO de hai tempo, é directamente a correlación maior, e iso está nos informes PISA, que existe entre éxito, digamos, tal como os mide PISA, que é moi discutible, nos resultados de cada país, non está no nivel económico das familias, está directamente en relación, correlaciona co nivel de estudios das nais. Entón, cuanto maior sea o nivel cultural das nais, maior é o resultado dos seus fillos, non o nivel económico. Todo isto, investir en educación, investir en que as nenas de hoxe sexan máis cultas, as vai facer máis libres. Como podemos estar mellor preparados para unha situación semellante no futuro? Vamos a ver, eu realmente, dice, podemos ser optimistas e reforzados. Eu optimista non son. O sea, porque para ser optimista necesitaría polo menos algún estímulo. Por exemplo, imos a dedicar unha parte considerable dos próximos orzamentos xerais do Estado a incrementar o gasto educativo, cousa que non hai ese sinal. Mentras non hace eso, o optimismo se me escapa bastante. Ahora ben, como poderíamos sair mellor preparados? Home, daqui hai leccións. Pero, mirade, eu levo varios anos dedicado a tarefas a seguir investigacións que se fan en educación. A investigación en educación non sirve para nada, non utiliza ninguén. O primeiro destinatario, que son as administracións públicas, non nos lee. Estas cousas están publicadas desde hai anos. Se sabe que medidas hai que tomar, coñécense experiencias, está igual. O sea, poden tirarlo a basura, non lles importa. Que sucede no caso universitario? Pois o caso universitario tamén vai ser complicado. Mira, eu dou clase nunha facultade de educación, están matriculados no curso que dou eu habitualmente, que é en terceiro de grau, unha materia de terceiro de grau, hai matriculados legalmente ou teóricamente o número máximo son 120 en dous grupos. Na práctica hai máis. Hai un grupo de mañán e un grupo de tarde. Teóricamente serían 60-60. No grupo de mañán sempre hai, ten máis preferencia os alumnos, habitualmente hai máis de 80 alumnos matriculados. Todos os anos, desde hai anos, desde os últimos polo menos 4 ou 5 anos, que dou clase, o primeiro día de clase chego unha aula onde non hai sillas para todos os alumnos. E teño que decir que non podo dar clase, que teño feito fotos, decir, os alumnos uns en riba de outros. Isto non se pode facer. Como se pode formar profesores en unhas condicións que non sexan as que ten un profesor na aula? Se vai a dar clase a 20 alumnos, tens que ter 20 alumnos para que interactúen con 20 alumnos, non con 120. Entón, que vai a pasar na universidade? O mesmo.
Pois, mentres non haxa as medidas que hai, eu entendo por que non as hai. Quer dizer, non hai orzamentos. Que medios, que apoio se lle pode dar ás facultades? Un pouco de hidrogel e unhas mascarillas. E non hai máis. Van a reformar as facultades? Imposible. Con que orzamento? Entón, eu eso complicado. O sea, complicado se non hai un plan de gal. E ademais eu creo que a planificación, o compromiso non pode ser español, nin galego. Ten que ser europeo. Isto ten que ser un reto europeo. Hai un reto pola sustentabilidade. A sustentabilidade empeza pola educación e empeza por financiala. E se acabamos, acabamos. Vale, pois moitas grazas polas preguntas e lamento que a resposta non fose suficientemente clara. Quedamos para cando queirades, tedes o meu correo e xa falamos. De acordo? Decía que moitas grazas a Ramón López Facal, penso que foi unha esclarecedora e moi didáctica exposición sobre un tema do que non temos referencias, non? Que dá un pouco a magnitude do difícil que é o seu estudo. Como non, dar tamén as grazas á interesada e participativa audiencia da que disfrutamos hoxe, que cos vosos perspicaces enfoques nas preguntas penso que contribuístes a regalarnos, bueno, unha visión máis poliédrica, se cabe, enriquecedora dos temas tratados. Agradecer tamén a dedicación do Campus da Cidadanía e do Vicerreitorado de Investigación e Innovación por facer posible este ciclo de conferencias, esperando con impaciencia próximas charlas e intercambios de ideas como estas que se provocan aquí no Campus da Cidadanía, pois despedímonos ata a próxima, tendo sempre presente que a educación non é un gasto, non? Que é unha inversión.